Pero eu como Eu teño 35 anos e levo 35 anos falando en gallego e no único momento que falo castellano é no verán, cando ven xente de fora, e antes, cando era pequena, por esa costumbre que che metían de que cando ibas ao médico había que falar en castellano, non porque o médico non entendera, era como porque o médico era unha persona superior e o castellano era superior. Menos mal que eso fun perdendo, o médico lle falo en gallego. O neofalante fala mellor que a min, porque non ten erosionado o idioma de vivir toda a vida, pois deixas de usar unha palabra, empezas a decir, en vez de coitelo, cuchillo, porque, sí, detúrpase a maneira. O neofalante empezou a falar galego e xa o fala, pois a min co castellano pásame do neofalante, como son neofalante de castellano, falo con moita corrección, con perfectamente os verbos compostos e tal,